María Beatriz Molinos Vidal, alcaldesa de Outes, benvida. Moitas gracias. Eh, vostede é alcaldesa de, de 2016 polo porque o anterior residor goberna eh dimitiu, por as razóns que fóra, uh -huh. e denunciou denunciou o cargo e vostede pasou a, a ser a, a alcaldesa de de Outes. Goberna con maioría eh para os vindeiros comicios encabeza a candidatura do seu partido que é o Partido Popular. Uh -huh. Eh como se presentan estas eleccións? Gañará tamén con maioría absoluta? Espero que sí <laughs> Espero que si. Sí. Pois pues, as eleccións preséntanse con moi poucos cambios con respecto aos anteriores comicios do ano 2015. Eh, hasta donde eu sei, presentámonos prácticamente os mesmos partidos que se presentaron a en ese ano. Eh, presentámonos o Partido Popular, o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e Compromiso por Outes, que é un partido novo que ben derivado de 24 anos, pertenceron a tres siglas distintas e, bueno, pues, en este momento, eh, pues, teñen eh, as siglas de Compromiso por Outes foro do no Bloque, de Compromiso por Galicia Eu espero que non teñamos maior problema, evidentemente A nosa candidatura é unha candidatura de xente capaz, de xente solvente que pretendemos combinar de algún xeito a experiencia coa subentude e coa renovación. Eu penso que son dous valores importantísimos a hora de aportar a un goberno municipal, sempre cando vayan os dous da man, porque só a experiencia ou só a subentude por si sí mesmas non chegaríamos a nada seguramente. E outra característica fundamental é que somos todos eh, de outes, vivimos en outes, pero sobre todo vivimos outes. E digo vivimos outros porque estamos cada día en contacto cos veciños, vivimos a diario no noso concello e coñecemos de primeira man tanto as necesidades que teñen como as aspiracións que teñen. Pois vamos a falar desas aspiracións e, e desas necesidades uh -huh. que teñen. Creo que na, nesta, nesta legislatura, nesta última legislatura, priorizaron os servizos sociais porque a, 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 po, a población está é maior, está a decir non me gusta utilizar o término vello, non, sino maior. Eh, a, a, población está maior. E eh, cumpriron coas expectativas que teñían sobre estes servicios sociais? Nunca estamos satisfeitos co que podemos ofrecer en, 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 servicios sociais nin ás persoas maiores nin a, aos outras edades, pero si é certo que se mellorou moitísimo en este momento en Outes a lista de espera para persoas eh, dependientes que están evaluadas é cero. É dicir, temos a todas as persoas evaluadas atendidas, tanto de grado 3, como de grado 2, como de grado 1. E, ademais, contamos tamén con un servicio eh, domiciliario de eh, traballadoras municipais, eh, catro persoas que a diario tamén atenden a moitos, eh, moitos dependentes eh, que necesitan axuda, que están tamén aínda sin evaluar. É dicir, que nunca nos parece suficiente, pero sí que eh, temos un Concello con servizos sociais moi aceitados e eh, que dan resposta a moita parte da necesidade que hai no Concello. A aprobación é maior, como xa comentamos, sí. non? Tenen medidas para sentar os mozos, os xóvenes, para que non marchen para outros concellos que se asenten, que vivan e que os seus fillos estudien e, e crezcan en, uh -huh. en outes? Sí, no, no, eu penso que efectivamente a, a población é maior e hai un movimento de descenso de población importante. E todos sabemos que non é únicamente un problema de outros, senón que é un problema de todos os concellos rurais de Galicia. Eu penso que o asentamento da población pasa por, primeiro, ofrecer uns moitos bons, bons servicios á xente que vive no concello, por a mellora das comunicacións, é máis pura facilidade de acceso á vivenda. E, calquera sabe que en Outes llevamos eh, desde hai anos xa eh, asentando todas esas condicións para que a xente xoven eh, poda vivir no seu concello e eh, nunhas circunstancias e con unhas condicións o máis parecidas a alguén que vive nun ámbito urbano. Ademais, as, eh, as boas comunicacións que hai agora por, por carretera, tanto uh -huh. que unen bens con Santiago, con Muros, con Noia, uh -huh. eh supoño que repercute na vida de Outes. Sí, eh e de que forma? Porque tamén facilita que que os xobe, eh que os mozos non vayan de un lado a outro que nos que nos asenten alí ou, ou en, en cambio aproveitámelo para que vaia a xente, para que si xa senten e, e vivan. As condicións de comunicacións eh, nos últimos anos variaron moitísimo. Antes ir de Outes a Santiago era unha pequeniña odisea. Agora xa non é así, en media hora estás de Outes en Santiago. Eh, así deste xeito están moito máis cerca todos os servicios centrais que ofrece a capital de Galicia e os mozos pois como vendis teñen a posibilidade de, de asentarse nun sitio e moi facilmente ter unha cidade a media hora na que poder facer todas as as actividades que se poden facer nun ámbito máis urbán. Pero tamén é o contrario tamén se Outes está máis cerca de Santiago, Santiago tamén está máis cerca de Outes. Entón, eso eh, favorece moitísimo a que eh, en Outes haxan moitos máis visitantes para, pois, eh, no ámbito turístico, que, que estamos, efectivamente, estamos máis cerca de Santiago e máis de moitas outras poboacións que nunca. Entón, eso favorece a afluencia de visitantes ao noso Concello. Vamos a falar un pouco da actividade económica. Destaca o Porto e o Marisqueo, sobre todo na, na zona do do Freixo. Teñen previsto algún plan para seguir potenciando este sector ou este sector está en boas condicións? Pois agora, agora mesmo o marisqueo, como ti vendís, é o motor económico máis importante do Concello. Eh, non hai que esquecer que entre a lonxa de, de Testale no? e a lonxa do Freixo, que se fixo fai uns anos, e descarganse durante a campaña marisqueira toneladas de, de ame, sobre todo de ameixas e de berberechos que extraen eh, 1.600 marisca, mariscadores e mariscadoras. Entón, é un motor importantísimo, do orden, o mellor dun volumen dun orden de 17 millóns de euros cada, cada campaña. Nos, eh, xunto con Portos de Galicia, sempre procuramos que as instalacións estén eh, nas mellores condicións, e que haxa as mellores eh, condicións para que poda eh, pasar isto ano tras ano en canto aos hosteleiros, pois si é certo si, que... preguntar, porque as industrias uh -huh. tra tradicionais centrábanse nos, nos astilleiros e tamén nos aserradoiros. Sí. Na actualidade, como se desenvolven estas actividades? Pois mira, agora mesmo, en, na, sobre todo no Freixo, hai varios eh, baradoiros, varios asteleiros que dan traballo a un montón de, de xente e eh, son un referente bastante importante dentro do, do arranxo da construcción de barcos en toda Galicia e en toda España. A, hasta o Freixo acércanse eh, barcos de todo, de, toda, de toda España para ser arranxados. E non, en balde son os heredeiros dos antigos carpinteiros de Ribeira que había entre a finales do século XIX e mediados do século XX. E Outes era o lugar que máis carpinterías de Ribeira tiña de toda Galicia. E incluso, pois, non sei se de España, por, por, de, de, ten de en conta o, o Por lo menos as especialidades se que tiña, Efectivamente. ¿no? Entonces, eh, esa industria é unha industria que, que efectivamente nos potenciamos sempre, de, sobre todo, pois, en falar dela, en, en saber que, que existe, porque dentro do Concello tampouco temos unha competencia directa en, en, ese, en ese aspecto, en ese pero sí que sí que o facemos. Sí. Eh, bueno, xa que falamos de industria, temos que decir que casi todos, o, casi todas as vilas aquí en Galicia teñen un polígono industrial. Eh, no Peixou de, de Outes eh, modificouse, creo que por protestas veciñais. E agora non hai ningún, ningún área eh, específica para, para, para isto. Teñen previsto eh, ou, o ou diseñar outro Peixou ou incluir alguna zona para o polígono industrial? Sí, si, sí, é certo que cando se aprobou o Pesón había eh, prevista unha área industrial que non se pudo levar a cabo, non se pudo incluir no, na aprobación do Pesón por recursos veciñais. E agora mesmo non temos unha área específica de, para asentar este tipo de, de actividade. Pero si sí é certo que estamos, eh, desde o goberno municipal, estamos traballando para buscar unha área que reúne as condicións idóneas para poder establecer un parque empresarial, un polígono, eh, estamos agora mesmo estamos estamos neso, que, que non exista tamén unha área específica eh, para a industria ou para a base de un polígono dun parque empresarial, eh, non quer decir que non haxa eh, actual normativa eh, posibilidade de que se asenten en Outes moitos tipos de, de negocios ou de empresas que ca actual, ca, co actual pesón si é posible, posible facelo. Uh -huh. o comentamos antes que outra, outro uh -huh. recurso económico moi importante do, do outro é o turismo. Do turismo, sí. Eh, é unha fonte de riqueza, non? E supoño que para o Concello de Outes tamén. Eh, sobre Que iniciativas propoñen sobre este tema? Pero pues que mi... hai unhas rutas, aparte das praias, sí, claro, si. Sí, sí. Pois pues mira, nos, eh, o turismo evidentemente é unha base económica importantísima para o concello. se eh, intentamos, eh, facémolo, intentamos promocionar o noso concello en en todas as partes onde temos a oportunidade, xa se sexa de maneira particular ou xa se sexa a través da da RRD, que é a Asociación de Desenvolvemento Rural que xestiona o seu destino Ría Muros-Noia, porque tamén pensamos que o turismo hai que promocionalo de maneira conjunta dentro dun territorio non hai que facer pequenas parcelas, senón que eh promocionamos a través desta asociación que reúne os cinco concellos que conforman a Ría de Muros Noea. E nos queremos que sexa un turismo eh que sexa inclusivo, un turismo de calidade e que non sexa estacional. Entón, eu é o que estamos eh, mostrando o mundo en moitísimos lugares, en Fitur, en, en Expo, en, en Canto Salón hai de, de turismo específico, ali estamos nos, o Concello de Outes, e a, o seu destino Ría de Muros Noia, e enseñando o mundo o que temos, que é moitísimo. En Outes particularmente, eh, temos, eh, ademais de todas as características que, que nos dá a natureza, temos praias, temos montes, temos ríos, temos vales, temos un pouco de todo. Eh, queremos que sexa un turismo activo tamén, que non sexa solamente un turismo eh, contemplativo. E o que contamos tamén é cunha cantidad de empresarios hosteileiros e eh, turísticos que ofrecen moitísima calidade nos seus servicios e eh, que poñen o nome de de Outes eh, nos destinos de de, de turismo de que como todo concello, sobre todo o Concello da Costa, a gastronomía tamén é moi importante. efectivamente a gastronomía nos poñemos en valor, ese marisco, ese Sí. Eh, eh, Os pues berberechos. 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 Non xa, o sea, fai pouco tempo houve en... en Iba a decir berberechos, ¿no? sempre se pero quería decir berberechos, berberechos. Berberechos, é o máis característico da nosa ría. Sí. Pois pues fai pouco tempo, precisamente, no foro Gastronómico de Coruña, no stand da da Ría Muros Noia, estuveron dous cociñeiros de, de Outes eh, enseñando o, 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 o bo produto que temos. Esa empanada, esa, de, esa de, empanada de, de millo. empanada de millo con berberechos, con berberechos. non? Tan típica esos e tan... Esos, esos berberechos derechos solos. Si, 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 que xa, cualquier... xa, xa son un manxar. Si, sí, xa son un manxar, si, sí, si. Sí, sí. Son bueno, reconhecidos en moitos. Si, si, se levan, digamos mm, que certificado de calidad, llevan, non, llevan, de denominación de origen sí, sí, que sí, eso sí, tamén sí. é moi importante. É certo, si. Sí. Bueno, estaba lle, eh, estábamos falando de turismo e eh, xa me contou moitas das bondades do seu do seu concello, pero conteme se si quedou alguna sin, sin decir eh para ir a coñecelo, a quen non o quen non haya ido a Outes, eh si, e eh, tamén para poder invertir nel, non? Para poder a, eh asentarnos. Conteme máis bondades. Non sei sé se si teremos tempo para contar todas as bondades que ten Outes, pero vamos ten a, que a resumir que resumilo un Pois pues, como che decía antes, eh eu penso que o o mellor de Outes é a naturaleza que está en, un estado de conservación moi bo. É dicir, a, ría de Muros e Noia é a ría mellor conservada das galegas. Non houbo unha explosión turística que, fixe, que a mando home fixera eh, a destrucción do, da natureza. Entón, temos eh, pois unha chea de, de atractivos. Temos as playas, que che decía antes, temos, eh, falaba tamén antes, de turismo non contemplativo, de turismo de, de acción, temos eh, moitos deportes eh, que podemos facer, Podese facer, eh, temos o centro náutico do Freixo, donde se programan cursos de actividades náuticas de diferentes eh, cousas, de vela, de key surf, de piragüismo, temos eh, actividades hípicas tamén, temos barranquismo, temos hasta puenting, <laughs> temos un, un montón de cousas que seguramente apreciarán moito todos os visitantes que veñan e temos, sobre todo, o que te contaba antes, o que, do que me falabas ti, da gastronomía, unha gastronomía buísima, eh, un, un, aloxamentos que xa, tamén son moi característicos da zona, Eh, eso é o que podemos ofrecer, o, o que temos a nosa natureza. Sí, para e si visitalo. Se me quero asentar en autes, o Concello dame facilidades para que eu e poña unha empresa, abra un un negocio. Sí, o Concello sempre está disposto a facilitarlle a todos os que se queiran asentar. A, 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 os trámites necesarios para facelo, a, a, celeridade nos mesmos, que moitas veces eh, pois, eh, non é, en algúns lugares non é tan, tan rápido como se deseara. Eh, desde o Concello, por suposto, que sí que estamos dispostos a axudar a todo mundo que queira vir para Outes. Bueno, pues con estas bondades visitaremos o Concello de, de Outes, non só eh o visitaremos e tamén tamén poder podremos asentarnos a asentarnos de. Él. Pero agora cara onde vai a outes do do futuro. Pois o futuro de Outes eu penso que é moi alagüeño. Temos un concello que temos unha economía moi estable, temos as contas saneadas desde fae anos, non debemos nada a ninguén, non temos deudas financieras, pagamos os proveedores en tempo e prazo, e iso, entre outras ventaxas, tamén fai que non teñamos que aumentar as tasas e os prezos públicos aos veciños de Outes, sen incrementar, na parte que nos toca a nos, por suposto, a presión fiscal sobre eles. Entón, temos un concello saneado e un concello para visitar e para poder vivir. Pois sí. Bueno, ma, eh, Beatriz Molinos, alcaldesa de Outes, moitas gracias por vir a Correo Televisión, por, por vir a El Correo Gallego, moitas sorte nas próximas eleccións e, so, e sorte tamén para, para Outes. Moitas gracias.